durante a Segunda República. Ao principio, mentras estábamos entrando á sala, pasáronse unhas transparencias que fixo o profesor Xosé Manuel Cid co obxeto de ambientarnos un pouco, poñernos en antecedentes e mostrar, sobre todo, o grande impacto que tivo, o grande número de profesoras e profesores que se viron afectados por a represión durante a Segunda República. Despois delo, actuaron os componentes da aula musical de música tradicional Gómez Mouro, tocando o antigo himno de Galicia. E agora, antes de comenzar, quero dar lectura, porque recibíronse múltiples adhesións a este acto, en concreto a unha misiva que nos enviaron en nombre do Movimento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega, que di así: en nome do Movimento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega, quero manifestarlle a nosa adhesión ao acto de homenaxe aos mestres represaliados nesa comarca, a celebrar o día 27 de decembro no Pazo de Trasalba. Felicitamos aos concellos que aprobaron a iniciativa, pois é de xustiza lembrar e recoñecer aos mestres republicanos o seu traballo de renovación pedagóxica, así como condenar a represión que sufriron a mans dos sublevados franquistas, represión injustificada, brutal e paralizadora do noso sistema educativo, trasladando a tempos de atraso, autoritarismo, incultura e privación dos dereitos humanos básicos do profesorado, dos nenos e nenas e do conxunto da cidadanía. Como movimento de renovación pedagóxica que somos, asumimos as súas concepcións educativas, valoramos as súas innovacións na práctica escolar e reivindicamos ao magisterio republicano como a mellor xeración de toda a nosa historia contemporánea. Agradecemos ao presidente do acto que transmita este noso apoio aos familiares, exalumnos e amigos que se dean cita en Trasalba e a todos aqueles veciños e veciñas que non podendo estar personalmente compartan o pesar por tan grandes perdas que supuxeron as súas sancións e mortes no proceso de construción dunha escola pública, laica, democrática e galega. Santiago de Compostela, 23 de decembro de 2009. Asino a súa presidenta María Dolores Candedo Gunturiz. Ben, hoxe na mesa que estamos a formar neste acto acompáñame Isabel Pérez González en representación do Concello de Ourense como Concelleira de Cultura, Xosé Manuel Cid Fernández, investigador da Segunda República, profesor da Universidade de Vigo, e Julio Rivera, que é marido da sobrinha de Rafael Alonso, María Teresa Fernández. Despois das intervencións que tenemos cada un de nós, ao final tamén, novamente, os componentes da aula de música tradicional Gómez Mouro interpretarán, neste caso, o himno de Galicia. Ben, bons días e benvidos á Casa Grande de Cima de Vila, a Casa de Don Ramón, para celebrar este acto de honra ás mestras e mestres que foron víctimas do fascismo nos concellos de Amoeiro, Coles, A Peroxa, Vilamarín, Ourense e a súa bisballa. Quero trasladar, en nome do Concello de Amoeiro, a benvida aos representantes das distintas corporacións locais e dun xeito especial aos familiares deste profesorado que hoxe nos acompañan e que son, en definitiva, os receptores desta homenaxe. Acompáñame nesta mesa, como decía, unha representante da área de cultura, un profesor da Universidade de Vigo que ten dedicado gran parte da súa carreira profesional, xa dende a súa tese de doutoramento, a rescatar e pôr en valor a inmensa labor desenvolvida polas mestras e mestres de Ourense, e que é autor do texto Escola, Democracia e República, Teorías e Institucións Educativas en Ourense durante a Segunda República, que cumpre, xunto a un texto anterior, 20 anos e preludia na actualidade unha edición renovada do mesmo que estará próximamente a venda. Nesta mesa é de destacar a emotiva presencia, como decía antes, de Julio Rivera, e tamén quero dicir que, ademais de todos estes actos, se fixo algunha outra actividade que non pudo traerse hoxe aquí, como foi recoller o testemunho de Concha, unha profesora de Amoeiro de máis de 90 anos, que foi gravada en vídeo porque non podía desplazarse hasta aquí, pero que colaborou, ademais de modo moi emotivo, como outros, pero que non foi posible traer hoxe aquí a grabación. No futuro poido que será posible. Pois ben, dito isto, quero avanzar no sentido que ten sentido realizar esta homenaxe na Casa de Don Ramón por moitos motivos. Un deles é que el mesmo foi obxecto de castigo do goberno golpista por as súas ideas. De feito, na obra de Craig Patterson, o de Valar da Idea, Otero Pedrallo e a Identidade Galega, que se publicou o ano pasado
pola propia Fundación Otero Pedrallo, sublíñase que no verán de 1937 a Otero Pedrallo relevárono, entre comillas, do seu posto como profesor de Xeografía e Historia no Instituto de Ourense. Fichárono as autoridades locales e multárono con 10.000 pesetas, ainda que despois lle quitaron a multa. Sin embargo, non foi hasta os anos 40 cando Otero non pudo renovar a súa profesión como ensinante e chegar a 1950 cando foi profesor de Xeografía e Historia na Universidade de Santiago, onde apoiou movimentos de oposición ao réxime franquista. Tamén ten sentido celebrar este acto en Amoeiro por unha razón ben importante. A Escola de Bóveda foi o corazón da Asociación de Traballadores do Ensino de Ourense, xa que nela estaban mestres da talla de Rafael Alonso, Eligio Núñez, Ignacio Herrero ou Adolfo Ansias. Todos eles sufriron a barbarie do fascismo, e dun xeito especial Rafael Alonso, a quen sacaron da cárcere de Ourense o 21 de setembro de 1936 e subindo ao rodicio na curva grande da estrada de Tribes foi asesinado por falanxistas das propias terras ás que regalou o seu ensino, registrándose a súa morte o 23 de setembro dese mesmo ano. Seguramente non é casual que os datos de alfabetización da provincia de Ourense daquela época situaran a Amoeiro no punto máis elevado, cunha porcentaxe que acadaba o 76,59%. Mentres que concellos como Xinzo e Allariz non acadaban o 50% de alfabetizados e na propia cidade de Ourense apenas se superaba o 70%.